Ola, benvidos, benvidas a un novo vídeo deses que sei que vos gustan porque trátase dun produto que posteriormente vou sortear nesta canle ou na canle de Twitch, que é onde estou emitindo agora en directo este vídeo. Vos, lóxicamente, en YouTube estádelo vendo probablemente unha semana máis tarde, pero aínda así, o que teño que dicirvos é que este é o produto que vou sortear, que aínda non sabemos que é, ímolo abrir, pero para iso deixovos primeiro coa intro da canle e despois xa ven o vídeo. Vai ser un produto que vos vai ser de moita utilidade este curso outra vez, porque xa foi de moita utilidade o curso pasado. Sabedes xa que é? Alguén ten unha idea de que vai ser isto que está aquí? Algúnha idea? Un micrófono? Un CD? En serio pensades que é un CD? Non me ten pinta a mí de CD, Unha botella de auga, un radiocassette, un Walkman de actualidade, un punteiro láser, unha imaxe da Virxe María. A Virxe María non soa, unha webcam. Vou abrir isto que probablemente sí que sexa un amplificador de son, pero imos ver. E o primeiro que vou facer, porque teño moita curiosidade, é de saber de que empresa é para buscalo, sobre todo, en Amazon, lóxicamente. Vale, a empresa vedes que é Retequis. Non sei que tamaño terá o amplificador, pero así a caixa, a simple vista, pois pesa... Para ser un amplificador, pois pesa... Ben. Imos ver a ver que ven por aquí. Bueno, protegido, como case todos os que fun abrindo por aquí. É de cable. Ten un cabo aquí que vedes. Isto está ben protegido, además ven con corda. É dicir, non vai romper facilmente, o sea que está guai. Isto sí que me gusta, que é de... Como así con corda, non? Sabedes os cabos estes... Despois tamén está ben que trae unha destas de reposto, que ningún dos que provei ata agora penso que traía nada de reposto. E isto, pois... é un detalle, non? Que traiga así algo de reposto. Despois trae, lóxicamente, este cabo de aquí que vai ser para cargalo. Trae tamén isto que está moi ben, que é unha correa. Trae aquí esta peza que debe ser para enganchalo aquí, para leválo como se fose bandolera. E isto é a correa, que tamén está ben que a traiga porque é útil que a traiga para leválo colgado, sobre todo, non? Así que... A verdade é que é bastante pequeniño. É quizáis o máis pequeno que provei ata agora. Pesa ben, pero é pequeniño para levar cómodamente encima. Por certo, trae aquí... Isto non me fixara eu. Ves, isto sí que non me gusta moito. Que traiga así unha antena primeiro, porque a min duraríame 2 telediarios a antena. Bueno, pode vos ensinar os botóns que ten. Aquí ten os de gravar, porque xa vistes que grava. Vou dar a volta. Este é o de gravar. Estes son os típicos de pa diante, pa atrás, play, pausa, todo isto. Son agradables ao tacto, a verdade é que están ben. Aquí para meter o micrófono, e aquí supoño que será para encender, onde pon on, off. Despois por aquí ten tamén para conectarlle como os outros que provei, un USB aquí que reproduce, vos se tedes grabado algo nun USB, metedelo aquí, metedelo aquí e sae polo altofalante, sen problema ningún. E despois ten para conectar unha tarxeta destas TF pequeniñas tamén, que supoño que tamén se reproducirá. E despois aquí que este é para cargalo. Así que, de momento, boa pinta. Agora, lóxicamente, o que vou facer vai ser entrar en Amazon e ver canto custa, características e todo iso, e despois, lóxicamente, vou no probar, que non me quedo sen probalo. Reguetés, amplificador portátil, 12 vatios está ben, con micrófono, radio FM, pois que escoita a radio, MP3, reproduce, grava, bastante útil iso. Micrófono con cable para profesores, aula, guías turísticas. Ten un cupón, ademais, do 10% de desconto, 26 euros menos o 10%. Así que está bastante ben. E despois comentarios, que é o máis importante de Amazon, non? Seguro que é o que facedes todos. Eu polo menos é o que fago, mirar os comentarios da xente. E, bueno, a maioría absoluta 5 estrellas, así que magnífico. Bon produto, boa relación calidad-precio, uso docente, escoítase moi ben, xenial, perfecto, bo son. Vou no probar, no? Eu penso que debo probar esta maravilla, a ver. Así que imos poñelo a cargar un pouquiño, polo menos. Vedes aquí?
é onde se carga. Aí, vale? Entra perfectamente. Vedes aí? Estáse cargando. Como vos dicía, aquí está o de enganchar o micro. Xa vos ensinei os botos que tiña todo iso. Entón enganchamos aí o micro. Vale, xa sabedes que trae isto aquí para poñelo no cinturón ou no pantalón. E a verdade é que penso que sería máis de levalo coa correa esta, colgadiño, posto así, penso que me vai ser máis cómodo. Aquí non vou abrir a correa porque senón teria que volverla para mandárvola, pois teria que volver a doblarla e todo iso, pero xa sabedes, é unha correa que se engancha concretamente aquí nos lados. Vedes que ten aquí para enganchar. E ponse aquí de petaca no lado. A verdade é que ten pinta de que é cómodo. De feito, eu xa vos digo, os que proveinos así... Proveinos coa correa nos vídeos que xa viste seguro en YouTube. É a verdade é que moi ben. Estaba moi guai o de levalos así, máis que coa solapiña esta. A min coa solapa molestaba, a verdade, cando os provei. Entón nada, vou encender a ver se funciona, porque non sei o que cargaría. Algo cargou. Non sei se estades escoitando. Porque claro, teño un micro aquí xusto ao lado. Ten... A ver, non veira por a distancia. Ten así, a ver, escoítase ben. Escoítase bastante ben. O volume máximo está ben, pero non é tan potente, por exemplo, como outros que provei. En cambio, o volume medio, que é o que teño agora, e seguramente o que vos usaríades na clase, está moi ben. Isto para unha clase sóbravos. Sóbravos para unha clase, pero por 25 euros que custa, é máis pequeno que os outros. A min iso sí que me gusta, que sexa así tan pequeniño. Ainda así pesa un pouco, Agora xa me acostumei ao peso, xa non me pesa tanto. E ao levalo posto tampouco pesaba... Non é exagerado. É que a correa, esta vai ser ainda menos exagerado. E pois o que pode probar é a radio tamén, non? Vai a ser a súa primeira actuación este fin de semana, despois de máis de ano e medio para... A radio é altísima. Pero altísima, Pero bueno, a función principal, que é esta... Si, escoitase ben, me dicides. Pois guai. A función principal, que é para que eu usaría na clase, vamos, non me poñía a escoitar a radio nin tal. Está ben. Está moi ben. Nada, vou apagalo xa. Vou no guardar. E isto vai para quen lle toque, xa digo, sortearei no... Eu penso que unha vez que o publique en YouTube, que será dentro de 2 semanas, esta semana.